en principio, pois, para pasar un pouco o tempo e tamén, bueno, se unha, alguna vez se necesitara, pois, tocar na parroquia, pois, tocaría, se non, non pasaría, non habría problema. Búscanse repenicadores de campás en Partovia, no Concello do Carballiño. Na parroquia convocaron un curso para ensinarlle os rudimentos deste secular oficio os máis novos e xa teñen 5 alumnos. As malas comunicacións doutrora obrigaban a idear mecanismos para facer chegar as novas a todos os recunchos das parroquias. A linguaxe das badaladas era código coñecido por todos e daban conta das mortes, bautismos, casamentos e mesmo incendios que sucedían na contorna. Coa modernidade, as campás apenas teñen xa quen as toque a man. O cura, botando un poquinho máo no tema, pois puxo un concurso por jóvenes, non? Neste caso, nombrou a 4 personas de nós que repicamos da parroquia, entre eles son eu. Entonces, bueno, pois apuntáronse 5 muchachos, 4 muchachos e unha moza. Entonces, bueno, aí estamos. O chamamento do cura para aprender os rudimentos de campaneiro responderon 4 mozos e unha muller, movidos máis que nada pola curiosidade. Os domingos, antes da misa, é o momento no que practican no campanario. Os primeiros días, os veciños andaban algo confundidos. Parece que o domingo houve alguén que se queixou de que estábamos repicando demasiado, pero, bueno, é unha persona sola entre todas. E agora a xente que ven a misa xa sabe. O sea, en as campanas xa saben que somos nós e xa non lles dá importancia. E antes da misa, os domingos, cando ensaiamos, ponxe aí todos en coro, escoitando como tocamos, se o facemos ben, se o facemos mal. Oído, forza, ritmo e, sobre todo, coordinación son as principais cualidades que debe reunir un bo repenicador. O principio, confesan, parecía máis fácil. O principio parecía sencillo, pero despois pois era máis complicado porque había truco. Hai que manexar as dúas máis distintas, eso é máis difícil. Xuventude e tradición forman unha combinación perfecta. Os mozos queren deixar o seu selo. Podería ser facer algo distinto, pero non sei. A ver, é que eso tamén depende da opinión dos veciños, porque non vamos cambiarnos algo que levo aquí, sabe Dios, cantos anos. A ritmo de hip-hop ou funky, así soará o repique que leve a firma destes mozos de Partovia, iso sí, sempre coa venia dos seus veciños.